A seguinte ferramenta que imos ver vai ser a ferramenta Probas, que vai nos servir para realizar actividades ou incluso probas online. Pero para ver esta ferramenta é moito máis útil comezar polo apartado Banco de Preguntas. O banco de preguntas non é unha ferramenta que imos ter aquí, senón que imos tela aquí na parte esquerda, aquí debaixo, en Banco da Pregunta. Selecciono o Banco da Pregunta e vemos 4 categorías: preguntas, categorías, importar e exportar. En preguntas directamente vou poder crear unha nova pregunta, pero antes deso vou crear unhas categorías. Estas categorías, como podemos ver aquí, este é o meu curso e non teño ningunha creada. Entón, vou aquí abaixo de todo e podo crear estas categorías dentro destas. Incluso podría crear subcategorías. Aquí o sinxelo sería poñer tema 1 ou tema 2, pero é moito máis útil que a nosa categoría teña un nome que podamos identificar, porque nós imos crear un banco de preguntas e logo, a partir deste, poder facer moitas actividades sempre recurrindo a este banco. Entón, eu vou chamar, por exemplo, unha categoría Sistema Solar, así, independente do meu curso, eu vou poder atopar preguntas correspondentes ao Sistema Solar. E, por exemplo, outra categoría que sexa pois a Terra no universo. Xa teño dúas categorías. Vou facer unha última de exemplo que vai ser as placas tectónicas. Feito isto, eu xa teño as miñas 3 categorías. Ben, agora podo entrar en calquera delas e ver como é poder modificar a súa información, modificar o título, etc. Imos ir a ver agora como son as preguntas que imos poder realizar. Ben, estas preguntas, como vedes, xa aquí enriba de todo, eu podo seleccionar a categoría onde quero poñelas. Como logo podo modificarlas, vou poñelas na categoría principal. E imos ver toda a cantidade de preguntas que podemos realizar. Voulle dar a crear unha nova pregunta. Estas son todas as nosas opcións, as posibilidades para realizar preguntas. Ao facer un banco de preguntas, eu logo, como decía, vou poder facer unha proba retirando e importando as preguntas dende aquí. Imos ver as posibilidades. Comezo cunha escolla múltiple. Isto vai ser o típico múltiple resposta. Ben, o nome da pregunta pode ser o que nos queiramos. Eu voulle poñer simplemente, pois, múltiple resposta para identificarla eu pola miña conta. Eu vou dicir un texto da pregunta, pois, por exemplo, cal é o planeta con máis satélites. Ben, esta vai ser a miña pregunta. Cales son as posibles respostas? Pois comenzo. A posible resposta número 1 vai ser, por exemplo, Marte. A segunda posibilidade vai ser a Terra. A terceira pregunta vai ser Xúpiter. E a cuarta pregunta, se quixera, pois vou poñer, pois non sei, Venus. A resposta correcta que eu quero vou señalala aquí en cualificación. Cualificación 100% significa que esta é a resposta correcta. Nas outras, eu podo asignar valores intermedios, como, por exemplo, decir que pois, Marte ten un 20% porque nos acercamos bastante, aínda que sexa un erro, e logo a Terra. Pois como a Terra nos coñecemos e só ten un satélite e sinalar isto sería un erro bastante grande, pois podo decir que esta pregunta, quen escolle a Terra, vai restar pois un 50% da nota. Feito isto, vou para baixo, doulle a guardar os cambios e xa teño a miña primeira pregunta realizada. Unha vez feita a pregunta, sempre podo vir aquí e, bueno, a X podo eliminarla, podo duplicarla, podo volver a editarla ou, o que é moi interesante, é esta lupa de aquí, daría vista previa e así eu sei como quedaría a pregunta para os alumnos. Eles teñen que seleccionar unha e nada, e xa está. Bien, outra cousa, como agora eu xa sei que esta pregunta é do Sistema Solar, eu se quixera podería modificala, cambiala dentro das miñas categorías. Entón, dou aquí a editar. Primeiro
tico aquí para quitalo e agora selecciono aquí. E digo que esta pregunta pertence a categoría Sistema Solar. Doi a guardar os cambios e xa está. Agora, esta pregunta pertence ao Sistema Solar. Se eu veño a esta categoría, vou ver que non teño nada. Pero se outra opción é dicir que tamén me aparezan as preguntas das subcategorías. Entón, volve a aparecerme. Bueno, isto é un pouco lioso para o vídeo, pero bueno, queda aquí para cando repasemos. Sigamos, vamos ver distintos tipos de preguntas. Crear outra pregunta. Unha pregunta, por exemplo, de verdadeiro ou falso. Verdadeiro ou falso, pois nombre da pregunta voulle poñer VF para identificalo eu, e o texto da pregunta vai ser, pois, ben, a pregunta é Venus é o planeta cas temperaturas máis altas, verdadeiro ou falso. Teño que vir aquí e seleccionar cal é a resposta correcta. A correcta neste caso vai ser o verdadeiro. Como sempre, eu podo poñer comentarios, tanto para avaliar como verdadeiro ou como falso, eso xa é opcional de cada un. Doi a guardar os cambios e xa teño esta nova pregunta. Podo seleccionar agora, vou quitar isto, e vou poñelas todas, e vou dicir que, como isto tamén pertence a Venus, ao Sistema Solar, vou seleccionar que isto vai ser a categoría o Sistema Solar. E vou guardar os cambios. Ben, imos ver outro tipo de pregunta. Por exemplo, a resposta curta. Vou engadir unha resposta curta na categoría, pois, a Terra no Universo. Vou poñer curta 1, porque vou facer varias, e o texto da pregunta vai ser, pois, a pregunta é cal é o movimento da Terra responsable das estacións, e a resposta, bueno, pois a resposta correcta vai ser a traslación, entón adxudico 100%, mentras que, por exemplo, incorrecta é a rotación, e deixo en ningún. Doi a guardar os cambios, e xa teño outra resposta curta. Esta resposta curta doi a vista previa e aquí está. Aquí habería que escribir a rotación, a traslación, o que se considere. E agora vou facer outra pregunta curta máis, vale? Esta nova pregunta curta, doi a engadir, nome da pregunta, vou poñer curta 2. E agora a pregunta vai ser... A pregunta é a que movimento da Terra se debe a alternancia día e noite. Ben, pois neste caso vou poñer novamente a traslación, neste caso vai ser 0, e a rotación vai ser o 100%. O de poñer varias opcións é totalmente irrelevante, podo deixarlo en ninguna sola. Por exemplo, quito esta, poño aquí a rotación, e poño que é o 100%, e non poño ninguna máis. Doi a guardar os cambios e xa teño a miña resposta curta. O de poñer máis opcións é porque é interesante poñer algunha outra que poda sumar máis ou menos. Ben, imos ver outro tipo de pregunta. Agora que xa teño máis dunha resposta curta, imos saltar todas estas e imos ir a esta de aquí. Emparellamento ou show de respostas curtas. Esta actividade, basicamente, o que me vai permitir é xuntar estas varias que teño de respostas curtas. Imos vela. Dou a engadir e simplemente teño a miña categoría, podería ir por categorías, pero bueno, como eu xa vou deixar aquí que me inclúa todas as subcategorías, todas as miñas preguntas curtas van servir de fonte para esta actividade. Entón, o nome da pregunta deixo emparellamento, o texto vai ser, pois, selecciona as respostas correctas, a puntuación, como sempre, vai ser 1, e número de preguntas a escoller. Eu só fixen 2, entón xa teño predeterminado 2, que vai ser lo mínimo. Pero imos imaginar que eu digo, pois, 4. Como eu só teño 2, o que me vai pasar cando lle dé a guardar os cambios é que me salte un erro e me diga que só teño 2 preguntas feitas. Entón, evidentemente, non podo poñer máis preguntas das que teño feitas. Doulle a 2, guardar os cambios, e xa teño a miña pregunta feita. Doi a vista previa e vemos como é a pregunta feita. Selecciono as respostas correctas e aquí teño unha das miñas preguntas curtas cas 2 posibles respostas. É o mesmo aquí. O que me aparecen son a resposta dunha e a resposta doutra.
vamos ver o noso seguinte tipo de preguntas. Por exemplo, unha resposta numérica vaime permitir facer unha pregunta que os alumnos podan responder cun número. Entón, nome da pregunta, pois, numérica. No texto vou poñer a pregunta, por exemplo, cantos planetas hai no sistema solar? A resposta número 1 vai ser, pois que, evidentemente, temos 8 planetas e a cualificación é un 100%. Por exemplo, unha resposta 2, alguén que poña 9, a cualificación é ningún. En comentarios podemos poñer, por exemplo, non teñas en conta os planetas ananos como Plutón, porque pode ser ese o erro de que conten un de máis. Bien, non fai falta que poña máis respostas, dou a gardar os cambios e vexo como quedaría, e aquí simplemente os alumnos terían que poñer o número que les consideran. E imos ver outra pregunta. Por exemplo, un ensayo. Un ensayo é para facer un texto máis longo, polo tanto non vai corrixirse directamente, teremos que corrixilo nós. Entón, aquí ponemos ensayo. O texto da pregunta, pois, explica a que se deben as estacións. Explica a que se deben as estacións na Terra e deixamos que os alumnos contesten. Por exemplo, 15 liñas, 5, 10, o que nos consideremos necesarios. Por exemplo, 5 liñas. Non permitimos anexos e guardamos os cambios. Dou a vista previa e quedaríame así. Eles poderían... Esta é unha actividade moi similar ao que sería un texto en liña, o que sería unha tarefa. Outra máis. Coincidentes. Os coincidentes é o típico de, digamos, unir con flechas, por exemplo. Entón, vamos poñer coincidentes e imos poñer... Por exemplo, une cada característica co planeta correspondente. Ben, pregunta número 1. Planeta con máis anéis. Pois a resposta vai ser Saturno. Planeta con máis satélites. A resposta vai ser Xúpiter. Planeta cas temperaturas máis altas, vai ser Venus. E podo deixar, pois, dou en branco para 3 preguntas máis e podo seguir engadindo posibilidades. Por exemplo, único planeta con vida coñecida, Terra. Dou a guardar os cambios e xa teño unha de coincidentes. Dou a lupita e vexo planeta con máis satélites e podo escoller calquera destes.